Se, Siniestro Total ou Kings of the Beach son só algúns dos puntos fortes do cartel deste quinto Rock in Vila. Celebrarase os días 10 e 11 de agosto e, ademais dos concertos, tamén haberá actividades para todos os públicos. A edición máis grande, con diferencia, do festival, tamén a que máis risco ten, pero bueno, estamos con moita positividade, moi ilusionados do que vai a vir. E aínda que sexa máis grande, todo o que se crecese nestos anos, para nós é bastante importante destacar que o festival sigue sendo e mantendo o que era no seu comezo, tendo os mismos principios e valores que unha vez ao empezar nos plantexamos. A banda convidada a este festival no que predomina a lingua galega é Lisdexia, que chegarán dende a Ría de Muros, Noia, para expoñer o seu repertorio ante o exixente público do Rock in Vila. Sinalar que, como novidade, a parte das diferentes actividades que figuran no programa, realizarase un mural xigante nunha fachada municipal da vila no que reflectir a cultura da vila, dentro da que tamén se engloba este evento musical que cada ano gana máis adeptos. E toda esa programación que se vai a ter ali e que tamén vai a ir unida ou ligada, coordinada tamén coas festas do Mexillón e coa procesión do Carmen. Parécenos principal dende sempre a unión que teña o festival coa vila, coa tradición e con Vilanova. Por eso que cada vez buscamos ampliar máis esa programación paralela e unir máis todas estas actividades para o pobo. A entrada anticipada ten un custe de 15 euros no bono de 2 días e de días soltos de 10. Se esperan a mercala na billeteira do festival, o seu custe varía a 20 euros para os 2 días e 14 por días soltos.